Hola, Sandra. Hola, ¿qué tal? Más conocida como dietista realista. Hola, Sandra, ¿qué tal? Bienvenida. Boas, grazas. Vale, vou facer unha pequena presentación para quen aínda non te coñeza, vale? Sandra Román, técnica superior en dietética e ademais fai divulgación nas redes sobre este mesmo tema coa conta Dietista Realista. Seguro que moitos se te coñecen de sobre todo de Twitter e de Instagram, ¿no? Sí. Que es bastante activa últimamente. Sí. Agora moito máis no Twitter, a verdade. Bueno, no Instagram sempre poño si sí, algunha cousiña. No Facebook xa pouco fago tamén. Pero bueno, sí, son técnica superior en dietética, o cal significa que non son nutricionista. A maioría da xente non sabe a diferenza, pero tampouco é importante a nivel usuario. Eu sempre conto mesmo, os profesionais da alimentación somos tres. O resto é intrusismo. Endocrinos, nutricionistas e as dietistas. Entón, iso, nos facemos un ciclo superior, os nutricionistas e carreira e, bueno, os endocrinos as aves, non? Entón, iso, a nivel usuario, pouca diferencia hai, realmente. Temos que agradecer antes, Iria, perdoa, porque saltou antes o aviso e non nos deu tempo a engadir na lista xa que tiñamos, pero tiñamos unha nova seguidora, ou seguidora, polo nome entendo que seguidora, Irmandiña. Irmandiña, moitísimas grazas por seguirnos, que nos comezou a seguir ao principio do directo. Seguidora número 301. Correcto. Non hai premio, sentímolo, pero fai bastante ilusión. Habrá que pensar premios para as seguintes. Mira, comentan por aquí pola chat, tamén engaden e psicólogas especializadas en psiconutrición e trastornos da conducta alimentar. Vou cerrar un pouco a que me está dando Entrache todo. moito sol. Estás radiante agora mesmo. Mentras vai pechar Sandra, engadirei é que eu estou moi a favor deste comentario que xa podían poñer nomes de usuario máis sinxelos en Twitch para que non pase tan mal ao lelos. Súper a favor. Sobre Xa. todo, os compendios de consonantes para as linguas romances van mal, que os saibades. Sí, a verdade é que Sí. é complicado. Algúns son bastante complicados. Ben, pois vamos a aproveitar que temos aquí a Sandra para falar sobre mitos alrededor da alimentación. Vamos a empezar así, xa a saco. Hai alimentos bos e malos? Bueno, secretario, por favor. Vale. É que como somos tan visuais, bueno, antes diso, aí tedes o meu logo, que é unha castaña. Non sei se nota que é unha Nos castaña. parece maravilloso. Castaña con gafas. Con gafas, sí. Moi Claro, chula. porque o típico dos nutricionistas e das dietistas é unha mazá. A típica mazá coa cinta métrica ou a báscula, eu uso, odio. Entón era como, a ver, algo típico galego era patata, bueno, patata non, pois castaña que o de sempre. Entón, por iso, vale, sí. Bueno, pois iso, pasa a seguinte, porfis. Vale. Pois iso, sobre a pregunta de se hai alimentos bons ou malos, eu sempre fago a coña, a típica coña de que as dietistas somos todas galegas, porque depende. É algo que dicimos sempre nas consultas, depende. Depende do contexto, depende do teu obxectivo, depende do que queiras acadar. A ver, evidentemente, si tamén hai que posicionarse. Hai produtos que son malos, eso está, non hai máis voltas. Todos sabemos, temos na mente cales, non? Pero logo, claro, depende do contexto, de se faz exercicio ou non, das túas necesidades, do teu obxectivo, vale? Hai miles, depende. Entonces, depende. Iso, aquí vemos os factores que afectan a pérdida de peso e aí está os dependes veñen de todos esos factores, non? Logo xa falaremos de algúns, como da economía, da medicación, de se tes patoloxías ou non, da xenética, que é a típica excusa que pomos todos, non? Pero bueno, que a xenética é un 2%, o realmente importante é o ambiente. Vale, Claro. paso a seguinte.
E está ben un pouco por todos os factores que están relacionados co que o peso, non? E iso de se hai alimentos bos ou malos. E hai vedes que individual é o pequeniño e logo están todos os demais. Uh-huh. O sea, sociocultural, sí. Ambiente, agrícola, industria, goberno, global. Todo iso depende do peso e da iso, da obesidade, do sobrepeso. Claro, realmente un pouco o que estamos a ver é que os factores individuais realmente teñen un peso bastante limitado, non? Sí, sí. A ver, evidentemente non hai que sacar a responsabilidade da propia persoa, pero a mí sí que me gusta sacar esa culpa que temos sobre todo as mulleres de que hai que estar super delgada, super perfecta, super depilada, ser super nice, super profesionais, non? Para que se vexa que hai moitos máis factores, non só a genética ou non só a alimentación, como dicía antes moi ben outra, non recordo quen, a psicoloxía. A psicoloxía está moi, moi relacionada. Sí, Mario Liña, creo, fora. Sí. E isto que se di ás veces, por exemplo, de que este alimento non é bo tomalo con tal outro, ou este alimento é mellor pola mañá ou mellor pola noite, este tipo de cousas, realmente tiñan algún fundamento? Depende. Claro, depende. Se tes un colon irritable, pois hai certos alimentos que para o resto son moi saudables, como a verdura, que o mellor ti tes que cuidar e ver cales si e cales non. Vale. E logo, bueno, a ver, é que realmente iso que me estás contando son non é o importante. É ir moito o detalle. Entón, antes de todo iso, habería que cuidar outras cousas, como é a calidade. Primeiro a calidade. Sempre. O sea, como que esta historia de non tomar froita pola noite, no, non nos distrae do principal que tomar froita, independentemente de que a que hora, queres dicir? Claro, é un mitazo. O que pasa que é como, que pasa? Que a partir, pola noite que? A partir de que hora? Claro, se estás en Portugal, xa non te afecta. O sea, se estás de viaxe, vas para Portugal, o cando se pode ir, que pasa? Xa non te afecta. Claro, depende. E iso tamén vou falar logo máis adiante. Para ver cal é o importante. Vale. Queres que sigamos entón coas diapositivas? Vale. Espera que lle dou para adiante. Listo. Vale. Iso é, esta é un pouco dos factores da influencia social da alimentación e do estilo de vida. Vale, para que vexades en números como estamos. Este mapa é de antes da pandemia. Entón, agora seguramente subiría, porque o que me conta todo o mundo é que a pandemia subín de peso. E sabedes que Galicia somos top, top. Aí estamos en obesidade e sobrepeso. Galicia, Asturias e Andalucía. E sobre todo somos top en obesidade infantil, por desgracia. Joa. Non sabía eu que era tan exagerada a diferenza entre... Sí. Entre nós e outras comunidades. Sí. Bueno, somos moi de enchenta tamén. Xa. Entón, sabedes, obesidade 24,9 e sobrepeso case a mitad da poboación. Eu é que teño o bies ese de cando vou pola rúa ver a xente, sempre me fixo, non? Entón, sí que te das conta do número de obesidade e de sobrepeso que hai cada vez máis. Sí, en consulta, por exemplo, que a xente que ven a saúde mental se realmente de unha franxa de idade así, entre mediana idade e idade avanzada, é unha pasada, porque realmente si o peso, o estilo de vida, non? E sobre todo o sedentarismo, son factores que afectan moito a saúde mental. E ao revés, non? A saúde mental tamén influe moito. Claro, é como que a cousa que máis recomendo non son psicofármacos, é exercicio físico. Porque realmente casi o 100% dos meus doentes teñen sobrepeso ou obesidade. A verdade é que é unha pasada. E ao revés, é unha das cousas que máis recomendo ir ao psicólogo. Claro. O que pasa é que teño que ter moito tento porque hai ese estigma, non? De que parece que ir ao psicólogo que estás a saber.
Entón, e ás veces ata me sinto eu que estou facendo intrusismo. De feito, falei no coa miña psicóloga, mira, eu ás veces é que creo que fago intrusismo. Díxeme, non. Para nada. Pero como está tan relacionada a parte psicolóxica coa parte da alimentación, pois aí é cando hai que traballar moitas cousas. Mira, aquí, por exemplo, di Lovelace 15, di a gordura foi durante moitos anos unha certa marca de clase, ¿no? E claro. Coleoptera di que se unha persoa non ten papas non está saudable para os estándares tradicionais, ¿no? O sea, claro, pero factores que teñen que ver co sociocultural. Sí, pero antes, por exemplo, en clase había un como moito. E agora pregunta de os nenos cantos hai en clase con obesidade ou con sobrepeso, ¿no? Uh-huh. Ai, perdón, pois sí. Nada, pois empezamos de novo, é certo. Nada. Nada, outra vez, desde o principio. É certo, tens toda a razón, John, perdón. Me digo John. Perdón, sí, sí, que tiñamos o Prime de John, é certo. Pues nada, sinto, Nada, que tal Sandra e volvemos. Con as normas. Hola, outra. Que tal? Son Sandra e la realista, seguídeme nas redes. Pois pues case vou aproveitar que falaban aí do tema da... da gordura como certa marca de clase, es para preguntarte un pouco por esa influencia social que ten a alimentación, é dicir, o estilo de vida que levamos moitas veces, esa concepción ou esa discusión que podemos ver ás veces nas redes sobre se unha boa alimentación ou unha mala alimentación ten que ver cunha cuestión de recursos. A xente con menos recursos aliméntase peor porque os alimentos máis sans, ou hai a concepción de que os alimentos máis sans son máis caros, os alimentos máis baratos, ou hai esa idea de que podes acceder á alimentación pois insa dun xeito máis barato. Non sei como o ves ti, Sandra. Sí que hai evidencia que a obesidade está totalmente relacionada coa pobreza, non? Pon as diapositivas. Sí. Unha moi chula, nada comparación. Na seguinte, non? Onde está o menú. Aí hai unha, por exemplo, que non ten por que ser caro comer ben, non? Por exemplo, vedes a proteína vegetal en vez de quinoa, pois as lentellas de toda a vida. Que as legumes é moi boa proteína, é algo que case non comemos, ou polo menos é o que vexo, non? Dúas, tres veces a semana, legumes. Estaría xenial. En vez de salmón salvaxe de Noruega, a de Dios, pois mira, atún, pois xa está. En vez de os típicos cereais, que a maioría son azucarados, os cereais de desayuno, fuside de e a avea, xa está. En vez de almendras ou pistachos que están carísimos, pois os manises de toda a vida. Sinto, pero en Vigo son manises, non son e paso seguinte. Aquí fixen unha comparación para que, porque é o típico, non? Que din que comer mal é moi barato, non? Entón, hai vedes que hai un menú de dous menús por 7 euros. E eu busquei no supermercado que en Vigo houve un tempo que dicían que era o máis barato, ¿no? De toda España. Entón, fixen a suma. E aí podes ver unha barra de pan, e busquei unha medianamente decente, que ia poder ser con integral, 2 kilos de patacas. Como podes ver, o máis caro sempre a proteína, sobre todo a animal, vale? A típica bolsa Mezclum, aceite de oliva e collino virgen extra. En total son 13,19 e aí vai sobrar comida. E máis son tedes proteína, tedes verdura, tedes hidratos, tedes aceite de oliva de calidade. Entón, para que mirades a diferencia que realmente non é tan caro comer ben. E se cambiamos a proteína animal por lentellas ou legumes, pois moito máis barato sería, e máis que sobra todavía. Uh-huh. Entón, non é tanto iso que se sacaron, non, senón o de saber
El ESIR é saber planificarse moitas veces. E logo que vivimos cuns traballos moi demandantes, que é o que me dicían outro día por Twitter. Se traballas 12 horas, evidentemente, que vas facer? Planificarte, nin nada. Comes o primeiro ou pides, isto que agora na pandemia aumentou moitísimo, o de pedir. Claro. Entón, a xente non ten esa educación alimentaria, van o rápido unhas pizzas ou comida chatarra. Pregunta aquí, ou son das ideas, que opinas das hamburguesas veganas, por exemplo? Bueno, como, pues, eso como en plan, é vegano, pero é procesado, pero non? Claro, depende das ingredientes. Depende dos ingredientes. A comida vegana basada, o sea, aunque ten que ser basada en vegetais, logo falaremos delo, está señal, pero ti si compras unha hamburguesa vegana con a saber que o aceite de xirasol ou miles de ingredientes de procedencia indeterminada, ¿no? De Dios, miles de ingredientes non saudables, pois non é opinable, o sea, non é saudable. Podemos resumir en que se te fas unha hamburguesa vegana na casa con lentillas ou con fabas, guai. Se mercas a hamburguesa vegana na Mercadona, probablemente no guai, ¿no? Ou de calquera outra marca. Habería que ver os ingredientes. Eu, por exemplo, compro nunha carnicería aquí de Redondela, está genial. Claro, pero digo, a hamburguesa envasada de calquera grande superficie ten moitos boletos para... Para que non se xa saudable. Para que non se xa... Ollo que hai cousas nas grandes superficies que sí, Que sí. Habería que ver os ingredientes. Pero aí estamos noutra cousa. A xente non sabe ler os ingredientes. Non sabe as cousas básicas, non ten esa educación e non interesa que as teñan, non é? E as veces as etiquetas son, eu creo que pretendidamente, voluntariamente escuras nese sentido. Sí, ¿no? Sí, ainda que hai unha lei e tal, bueno, logo seguese de que la forma, vale? Sempre, a industria sempre vai sacar como beneficiarse. Preguntan tamén por aquí ao respecto da barra integral. Cal é a túa opinión dos alimentos integrais? Parece que cada vez máis nutricionistas poñen o foco máis na cantidade do pan, por exemplo, sen cuidar se son integrais ou non. Bueno, eu primeiro poño o foco en que se xa integral porque comemos pouca fibra en xeral. Vale, pero bueno, do pan, iso, xa falaremos logo máis adiante. Tamén se pode ser integral mellor. E logo tamén hai que cuidar a cantidade. Primeiro sempre a calidade. Vale, sempre. A base a calidade. E logo, hai que ver a cantidade, claro. Claro. Máis preguntas. Hai alguna forma fiable de mirar iso nas etiquetas? Que deberamos mirar? Uf, é que claro, isto dá para unha hora. Claro, sí, é que o da etiquetaxe é moi complicado. Mira, vou dar un par de truquillos. Os ingredientes están de maior a menor. Igual que nas cremas, nos champús, pues, no etiquetase dos alimentos. Entón, os primeiros é o que máis ten. Se dentro dos cinco primeiros hai azucre, non o comerques. Que pasa? Que non vai poñer azucre. Ás veces pon azucre, outras veces pon melaza, xarabe de, sirope de, non sei que. E iso é azucre. Entón, iso a xente non o sabe. Vale, ise un, e logo, normalmente, se ten máis de 5 ingredientes, mellor non o compres, porque seguramente vai ter algún que non vai ser saudable. Máis de 5 ingredientes, eso, calquera cosa que se sea envasada ou ultraprocesada, posiblemente teña máis de 5. Claro, é que, bueno, olvideime, a base é comprar alimentos sen etiqueta. Esa debería ser a base da nosa alimentación. E logo, se ten etiquetas, pois, ver todas esas cousas que estou contando. Claro, todo produtos frescos, digamos. Claro, a base debería ser máis mercado, menos supermercado, como di aquí Coleóptera. Se cadra o feito de que todo xa depende, tamén influe en que a xente non se aclare de todo. Se cadra pensas que estás comendo super ben porque colles a hamburguesa vegana e resulta que non. Claro, pero para iso está a individualización, ¿no? Eu cando alguén me pregunta algo en privado, polo Twitter ou polo que sexa, eu tamén digo yo mesmo, é que a ver, eu non sei o teu contexto. Case sempre contexto o mesmo. Podo che dar algo xeral, que o que fago normalmente por Twitter ou polo Instagram, ¿no? Pero non sei se tes unha patoloxía, non sei se faz exercicio.
Entón, non quero que vos quededes co que é todo moi relativo, para nada. O que pasa é que cando xa coñeces a xente, xa pode ser máis concreta e individualizar, que o ideal é o que deberíamos facer os vos profesionais. Claro, depende da persoa, en realidade, non? Aí está, de individualizar. De aquí a mil, non? O problema tamén é confundir vegano con saudável. A etiqueta vegano fala da orixe e da elaboración, mas non saudable que é, non? Evidentemente. Aí está. Sí, despois, aquí, por exemplo, Marioliña di, non será todo a súa medida en a análise da situación concreta, claro. Porque a maza de alto valor nutricional é saudable e algo de baixa calidade nutricional non é saudable. Quizás é máis saudable unha porcallada na flexibilidade que unha maza dende a restricción. Claro, creo que Marioliña está falando tamén igual do aspecto máis psíquico, ¿no? Da nosa relación coa comida. Claro, pois por iso aí está, depende da túa relación coa comida tamén, que normalmente soe ser moi mala, sobre todo nas mulleres que pasamos a vida a dieta. Entón, por iso, aí está, depende. Unha maza é saudable, pero mellor para ti tamén comerte un trozo de chocolate sen sentir culpa. Entón, aí iso vai ser un bo alimento para ti, en este caso, porque o ideal é que non sintas culpa cando comes. Que foi algo que tamén trato moito nas miñas consultas. Ben, hai algunha pregunta tamén sobre Nutri-Score, sobre códigos nutricionais? Non sei se vos parece contestalas ou seguir máis para adiante, porque igual... Como tiñamos xa dentro das diapositivas, se queres, Sandra, deixámolo para o final. Ou se queres, poñémolos agora, como ti digas. Non, para o final. Vale. Pois cebámolo aí. Deixámoslo cebado e esperade ata o final, que no final falaremos de Nutri-Score. O xo de cebado é exactamente aquilo, non? Ai, Dios, a mil xa da miña cabeza. Outro bote de John Amil. Outro bote de John Amil. Vale, non sei, bueno, continuamos e despois e tal, seguimos contestando aí a xente do chat que está falando. Vos seguide comentando o que queredes e... despois contestamos. Vale. Pois vou pasar entón a seguinte. Ti dime, Sandra, como... Creo que era esta a seguinte, non? Sí. Iso é o... O da dieta disociada. O do nutricional. Sí. Ah, sí, eso. Comenta o ti aí, se queres, iría que teñamos aí o... Sí, o tema das dietas asociadas, ¿no? Que tamén teñamos para preguntarche si ten sentido, ¿no? As dietas asociadas son isto de tratar de non comer alimentos de distintos grupos, ¿no? Pues si comes carbohidratos, ou si comes proteínas, pues son proteínas. Entón, claro. Era un pouco preguntarche si isto tiña algún sentido dentro do punto de vista nutricional. No, é un fumado. A dieta de social... Isto non depende, non? Isto non depende de nada. A dieta de disociada é un pouco unha chorradilla. Sí, aí puse un estudio que di... Iso que non leo, espera que o poño máis grande. Aí está. Conclusión. Que iso, que compararon unha insesta normal con unha coa dieta disociada. E a conclusión, non se produzo ninguna pérdida adicional de peso e grasa corporal. O sea, que o mesmo. A dieta disociada clasifica os alimentos en tres. Están os glúcidos, están a parte proteica, están os neutros. E suponse que non se pode mesturar. Non? Entón, porque se o mesturas, engordas. Levamos toda a vida mesturando alimentos e nunca houve tanta obesidade e tanto sobrepeso como agora. Entón, aí está. Isto é... Non funciona. Perdoade un momento, porque nos acaban de facer raid dende Relaja los Flaps, que é un Twitch de... que non sei como nos atoparon, non sei se foi a través de Diego... que é o Nacho, irmán de Facu Díaz, Nacho Díaz. Nada, moitísimas grazas pola raid. Se non entendedes algo, xa vos fai aí de intérprete Diego. Moitísimas grazas a xente que nos empezou a seguir. Moitísimas grazas.
Nacho e yo, di que soy outro. Outro. Disculpa porque non lembro do teu nome. Pois pues relaja os flaps, moitísimas, moitísimas gracias por esa raid. E nada, iso. Estamos falando sobre mitos alimentarios con Sandra Román, que é dietista, e estamos un pouco no medio do directo comentando aquí un estudo concretamente. Se queres, podes seguir, Sandra, disculpa. Nada, nada. Pois pues estaba falando iso, nutricionismo é coller só a parte do alimento, non? O sea, sacar o que é os nutrientes, que é o de este alimento é bo porque ten moita vitamina A, por exemplo, non? Iso é un erro. O importante é o global do alimento en sí. Porque cando quitas ese nutriente, o que fai a industria é meterlo a produtos insás, como os bollicaos con ferro. Non? Entón, no caso das dietas disociadas, é o mesmo, non? Diferencian en nutrientes solo. Entón, diferencian os alimentos con glúcidos, os alimentos proteicos e os neutros. Supónse que non os tes que mezclar. E aquí sabedes neste estudio que realmente non vale para nada. E aparte, o corpo, non hai ningún alimento que só teña un nutriente, non? Por exemplo, menos o aceite que só é grasa, non? O resto todos teñen algo de algo. E logo vanse mesturar, o sea, o comerlo mestúranse, non pasa nada. Como decían os vellos, non xa os mestura o estómago, que era un pouco esta idea. No, claro, pero... E, por exemplo, outra pregunta que tiñamos así apuntada que a min personalmente me causa moita curiosidade. Claro, estamos falando agora de dieta equilibrada, non? É o mesmo dieta equilibrada que dieta saudable? Non é o mesmo. Claro. Paso seguinte. Sí, perdón, que non... Agora, aí está. Hai veces... primeiro, importante saber... O que é unha dieta, non? Entón, aí busquei o da RAG e o da Stravitz, que case me gusta máis, non? Entón, dieta sempre o asociamos como algo negativo, como que pon aí o de restringir alimentos. En realidade, para as dietistas, dieta é o que ti te tomas ao longo do día, a tua alimentación do día. O que pon aí, consulto de alimentos que unha persoa ou animal necesita consumir para manter a vida e a saúde, non? Entón, empecemos por aí, pola dieta. Pero normalmente, eso, ven como algo restrictivo, como resime, non? Facer resime. Paso seguinte. Entón, sobre a túa pregunta, dieta equilibrada, a nos ensínanos que hidratos ten que ser de 45 a 55%, proteínas de 15 a 25%, grasas totais de 25 a 35%. Ti podes equilibrar a túa alimentación e chegar aí a estes números, pero mellor é comendo donuts, non? E comes donuts hidratos de carbono, comes salchichas que son proteínas, hasta chegar aos 15 25, e aí saltes a dieta equilibrada, non? E non vai ser saudable para nada. E aí puxen abaixo os nutrientes, cales son, non? Hai macros, hai micros. Os micros son micro, bueno, xa o digo nome, precisamos menos, en macros precisamos máis, que son os hidratos, as grasas, as proteínas, e os micros, as vitaminas, os minerais. Vale. Entón, é iso, ti podes ter unha dieta equilibrada, se as equilibras en canto a números, pero pouco saudable. Que isto o que pasa un pouco nos comedores escolares, que teñen que seguir uns certos baremos en canto a proteínas, hidratos e grasas, pero logo saudables a maioría son pouco. Vale, e por outra banda, tamén hai... Sí, sigues, o sea, que prefieres seguir? No, esta puse un pouco polo tema da dieta disociada tamén, ¿no? Ah, vale, é que vale. Iba por aí tamén, entón, si queres explicar este despois, porque as outras tamén son dietas que teñen que ver co tema de restringir determinados alimentos, entón, si queres explicar primeiro esta. Nada, no, Diti, conta. No, iba a te preguntar por tamén este tipo de dietas, tipo dieta paleo, dieta hiperproteica, que digamos que serían dietas como desequilibradas, no sentido de que se cargan un pouco esta estructura típica de carbohidratos, proteínas, graxas, ¿no?
por o lado da dieta hiperproteica ou, por exemplo, como a dieta paleo, o que fan é apelar como unha especie de idea do que sería a dieta dos nosos ancestros paleolíticos, ¿no? Por eso de paleo. Claro, eu sempre diferencio. Unha cousa é dieta, que é do que falaba antes, ¿no? E outra cousa son as ferramentas, vale? Son cousas diferentes. Entón, eu son unha dietista totalmente en contra das dietas, porque está máis evidenciado que as dietas non funcionan a largo plazo. E, ademais, as dietas engordan. As dietas engordan. A xente que fai dieta engorda seguro. Vale. E logo están as ferramentas. Entón, pon a diapositiva, por favor. Sí. Esta ou a seguinte? Esta. Entón, iso, podedes ver que dietas hai mogollón, non? E según, non? Por exemplo, canto queres sufrir? Pois, malla supralingual, que hai xente que se ponga malla na lingua para adelgazar, que cousas moito peores. Dieta disociada, da que falábamos antes, a Montiñán, a Atkins, a Duncan, que tan famosa, a dieta solar, que é a de pensar que podemos alimentarnos no sol, hai xente que cree que sí. A paleodieta ten cousas positivas. A ver, case todas teñen algunha cousiña que se pode rescatar cousas positivas, porque a paleodieta iso, basease en cousas que se supón que estamos evolutivamente preparados para, ¿no? Entón, supónse que os hidratos case non, pero logo a carne, a verdura e todo iso sí. Entón, por iso ten a súa parte positiva tamén. Aí está a dieta da na zona, bueno, hai 5.000, cada ano xa hai máis. Vale. Non sei con que seguíamos, perdón. O seguinte era o tema da instituta. Vale, sí, sí. Xa teño aquí, sí. Vale, vou sigo compartindo entón o... Vale, vou pasar a seguinte. Dinos aquí, Marioliña, que non busquemos en Google o da malla supralingual. Non tiña pensado, pero grazas. Por idea que podía ter. Mira, con respecto a esto da dieta hiperproteica disociada, tamén preguntaba por aquí Marioliña, que me parece interesante. Di, entendo os porcentaxes de macros son algo absoluto. E que sempre me formulo sea cultural. Para os inuits, alimentarse con porcentaxe de proteínas e grasas máis altos pola disponibilidade, teríamos que decir que non é saludable ou non é equilibrado. Claro, non para nada. Logo, é certo que dís, é moi ben certo, hai xente que come máis grasa e basea, tribus que basean a súa alimentación en grasa, como os inuits, e tribus que basean a súa alimentación en hidratos como ahora non me sabe, os hasa. Vale, están totalmente sanísimos, vale, tamén claro, evolutivamente están máis preparados e aí hai un gran depende se ti tes a calidad o sea, baseas a túa dieta unha boa calidade logo, de feito, os números que eu puxen son números que nos aprenden, ¿eh? Pero non son así para nada, eu tampouco estou de acordo con eses números, e logo iso, hai que individualizar. Vale. Outro caso así que se comenta moito é, por exemplo, o caso dos Masai, ¿no? Que tamén teñen unha alimentación baseada en produtos de orixe animal en grande medida, que toleran, por exemplo, cifras moi altas de colesterol e triglicéridos que nos consideraríamos perigosas, ¿no? Pero que xenéticamente están preparados para manexer esas cifras e están perfectamente saudables, ¿no? Non é algo que lles afecte negativamente. E aparte, date conta en todas esas tribus tamén que outra cosa hai que nas sociedades occidentales non facemos, que se moven. Sí. Se moven moito. Aí está. Claro. Una super mega sedentaria e o sedentarismo mata. Evidentemente. Que é algo que ninguén dixo, pero aparte da parte psicolóxica, da parte dietista, a parte entrenador personal ou profesional do deporte, é super mega importante. Teño que poñer este comentario de Amil porque senón é que non me vou quedar tranquila. Se o resto das tartarugas mutantes deciden que Leonardo xa non pode comer pizza, é unha dieta paleo. Dado un tas a mí.
Bueno, esa foi boa, eh? Esa foi boa. Teníamos que facer. Esa foi boa. Claro, di aquí e... Emil. Día aquí a que chira papá, poder comer o filete se cazas o filete. É a idea, oh, claro. Eso sería ideal, sí. Claro, claro. Aí estou totalmente a favor da caza, pero só aí. Como subsistencia. Cando é condición previa para comer o filete, ¿no? Claro, aí está. Claro. Vale, pois pues, entón... Sí, estábamos falando de... Comentamos entón o de... Perdón, porque eu perdíme aquí no documento, non sei se queres que poña xa a diapositiva. Tiñamos aí apuntado de reducir inxesta de grasas para adelgazar e paga a pena contar calorías. Vale, pon a diapo. Poño a diapositiva. Aquí está. Vale, isto puse un pouco para falar do tema das grasas, non? Isto chamase os números de Atwater. Supónse que un gramo de hidratos de carbono son 4 kilocalorías, un gramo de grasa son 9 e un gramo de proteína son 4. Isto non son números absolutos, como case nada na nutrición. O que pasa que fixeron así os seus cálculos e como hai que poñer algún, pois, ala. E sabedes que as grasas é do que máis. Por iso houve unha época nos 80 que as grasas estaban totalmente demonizadas. Entón, pasa o seguinte. E aquí vedes unha guerra e unha dicotomía que hai entre os dietistas de se dieta baixa en grasa ou dieta baixa en hidratos. Entón, fixeronse estudios como este e mirouse que, en realidade, as dúas funcionan igual. Que o importante non é se dieta baixa en grasa ou dieta baixa en hidratos. Aquí sabedes, ainda que a traducción está un pouco merda, non houve diferencias significativas na pérdida de peso de 12 meses entre as dietas baixas en grasa ou baixas en hidratos. Non importou nin a xenética, nin a insulina neste caso. O sea, que se comparas as dúas, que máis ou menos é o mesmo, porque realmente pues, funciona a longo prazo unha pérdida de peso, non é iso, é a aderencia. Vale, entón pasa a seguinte. E aí está outra das cousas que funcionan, que a base é que ten que haber déficit calórico. Logo hai moitos peros, vale? Pero para que realmente funcione baixada de peso, pois ten que haber iso, déficit. Aí á dereita vedes, non? O que gastamos normalmente as calorías no día, está iso, o metabolismo basal é o que precisamos para vivir, se estivéramos así nunha cama, se movernos, é o metabolismo basal. E sabedes que é máis dun 50%. Logo está a termogénesis dos alimentos, que cando comemos, pois sempre quemamos algo. O NEAT é esa actividade física que facemos, pero que non está... o de moverse, o mellor aparcas máis lonxe e vas andando traballo, o mellor levantaste da silla e paseas, ese tipo de cousas. Logo está o exercicio, pois iso, ten que haber déficit, tens que meter menos do que quemas. E iso é realmente a base de perder peso. Logo hai moito... Sí, no NEAT conseguí meter, que parece unha tontería, pero isto comece que funciona, obligarme a mí mesma a levantarme para chamar os pacientes e ir á sala de espera e volver cada paciente. Sí. Más que nada porque creo que se non me vai dar un trombo en algún momento. pero tamén porque ese tipo de exercicio físico, digamos que non é voluntario no sentido de adestrar, ao final é o NIT, que o longo do día pues sabemos aí que sí que é unha porcentaxe importante. No exercise activity time. Eu, normalmente, a xente que ten traballos sedentarios, recoméndolle que use o pomodoro, que non sei se coñecedes. O pomodoro, que pomodoro é tomate en italiano, poñedes en Google, pomodoro tracker, o pomodoro time. E o que fai é cada 25 minutos, avísate.
de que fagas descanso. Entón, neste descanso, pois o ideal é que fagas descansos activos. Levantaste, andas, o que é xa. Dime aquí, Marioliña, iría a día verdade, e para que Rolo xa non se diga, levas demasiado tempo sentado. Sí, eso tamén. Sí, a ver... Eu non sou pomodoro, pero como teño pacientes cada X minutos, pois é unha especie de pomodoro sergas, non? Se me obliga a sergas a levantar. Non, pero bueno, estes que contan os pasos que te avisan, pois están utilizados para... Sí, sí. Pero no descanso, bueno, ás veces... Tengo un pomodoro de novelas, emprego, pero no descanso, descanso. Tamén importante. Pomodoro sergas. O momento de levantarse cando non sentes as pernas como no baño. Eu se chego a ese punto malo, xa, eh? Bueno, estar tanto tempo sentado no baño está un pouco saudable. Non, non. Dixo que logo notas o cosquilleo aí. Dixo que a mí me gusta moler no baño é un momento tan padre. Sí, eu teño baixado unha extensión para Google Chrome que está xa avisa. Bueno. Vale, pois continuamos entón. Sí, paso seguinte. Preguntabas iso. Sí, se paga a pena, falábamos de contar calorías e así. Bueno, eu non o utilizo porque eu son, para mí parece un coñazo, pero sí que hai xente que utiliza e que pode valer, ¿eh? E aí poño os beneficios e os inconvenientes, ¿no? Beneficios, por exemplo, que faste unha idea das calorías e dos macros que estás consumindo. E logo, axuda a facer axustes e fai que sexas máis consciente do que comes. E como inconveniente, se iso é aburrido, hai un marxe de erro moi, moi alto. E logo hai que ter moito cuidado coa relación coa comida que os TCAs, porque pode crear ansiedade e desconéctate das sensacións internas tan importantes e das que estamos tan desconectados porque comemos porque é a hora de comer e non porque temos fame. Entón, para isto hai miles de aplicacións. Estive intentada a poñer, pero non vou poñer, nem vou a recomendar, porque para isto é mellor saber os objetivos e individualizar. Pero bueno, que hai un montón e seguramente coñecedes moitas para contar kilocalorías. Pero é necesario, quero dicir, para... Non é imprescindible, non. Claro. Aparte poder... Non hai que ter esa fixación, non? De, oxe, se quero adelgazar, teño que... Claro. Baixar non sei cantas calorías ou teño que consumir tantas calorías neste produto. Non, sería unha ferramenta máis, pero como dixen ao principio, o importante é a calidade. Claro. Moitas veces quitar produtos superfluos que todos comemos. Non tanto contar calorías nin obsesionarse para nada. Vale, pois continuamos que queda media horiña, hai que ir apurando. Sí, alrededor disto de contar calorías e tal, ¿no? E de que estamos disociados de sensacións internas, ¿no? Isto parece moi interesante, ¿no? Porque tamén hai como unha especie de non sei se un mito, ¿no? Pero como que nos din moitas veces o tema de que hai que facer 5 comidas, ¿no? Entón, isto non sería tanto comer cando un ten fame, senón comer de forma regular, non? Entón, é certo isto de que comer un determinado número de veces ao día? Non, é un mitazo. Aí sabedes, aquí está a imaxe, non? Se ti precisas 1800 kilocalorías, pois podes facer 6 comidas, 4, 3 ou 2. Que pasa? Que 2 vai ser máis difícil, porque pola saciedade, non? Porque vas a estar saciada moito antes e seguramente non chegues. Pero bueno, que dá igual. Pois me capaz de comer 900 calorías unha sentada, eh? Eu creo que se me propoño. Sí, claro, bueno. Se comes alimentos cunha densidade enerxética moi alta, pois podes comelos perfectamente, sabes? Pero claro, se máis ou menos o faz ben saudablemente, é máis difícil, porque se comes verduras ou ter fibra, vas a estar saciada antes. Claro. De feito,
Hai estudios que din que comer moitas veces o día está moi relacionado coa obesidade porque tes máis oportunidades para cagala. Efectivamente, para... aumentas as posibilidades de erro, non? Aí está, aí está. Pregunta aquí Coleóptera, si despois non che dá fame. Claro, eu supoño que isto que pos de 6 comidas, 4 comidas, 3 comidas, tamén depende moito da persona, non? Claro, pero fame, que tipo de fame? Claro, porque... en plan, se faz 3 comidas, non? O sea, un pouco o tema das 5 comidas, eu creo que está un pouco baseado en, claro, se só faz 3 comidas, como que vas chegar con moita fame a seguinte comida e vas tender a comer máis. É un pouco a idea que nos transmiten, non? Do de facer 2 snacks, unha media mañan e outra media tarde. Non tes por qué. É máis algo psicolóxico que físico realmente. Ás veces, porque estamos moi acostumados, pero hai que acostumarse tamén a certo nivel de incomodidade. Porque de pasar fame, poca xente sabe o que é. Claro. Sin ninguna, sabes? Entón, bueno, tampouco pasa nada, por chegar con fame a comida. Comes... Y Lola, no, sendo da Galicia, todos somos capaces de comer 100 e pico mil calorías dunha sentada. Sí, sobre todo. Sí. Nos eventos, nas bodas... Nos patróns podemos comer. Claro, despois di Martiño, ¿no? Se papas un bocadillo de bacon e queixo, o sea, todo depende tamén, como di Sandra, ¿no? Da calidade dos alimentos. O sea, non é o mesmo comer unhas poucas amendas crúas a media mañán porque me entra a fame, ¿no? Que, claro, unha peza de froita, un yogur... Unha peza de froita. Estás casi un bocata, claro. Mira, e con isto das comidas ao día, que pensas do xaxún? Supoño que se refirera ao xaxún intermitente. Bueno, teño un vídeo pendiente, algún día farei. É unha ferramenta, é o que falaba antes. Unha ferramenta que pode servir para certas persoas en certo tempo. Acotado, para tempo acotado, para según que persoas, non vale para todo o mundo. Por exemplo, a xente que viaxa moito, pois pode servir, Vale. Ou a xente que non lle gusta almorzar. Eu, por exemplo, son nocturna, a mí non me gusta nada almorzar. Entón, bueno, pues, para ese tipo de xente, non vas morrer, a mí nada, non pasa nada por non almorzar. Non vas morrer, tampouco saltarse ao almorzo, ¿no? Que outro mitazo da comida máis importante do día. Sí, non, para nada. Non, podes... E os nenos tamén, ollo, Case isto houve moita... No Twitter por unha que lle daba que lle de lentellas e por outra, bueno, garabanzos creo que era, ¿no? Que saía un neno comendo os garabanzos dun tupper. Eu tardéis como uns minutos en entender que pasaba, que cal era o problema con esa foto. Sí, claro, porque é como incluso a chamaron mala madre, ¿no? Porque non hai garabanzos de almorzo. Sí. E como, Dios mío, ten que porque meteronos que temos que almorzar leite, froita e cereais, non? A típica pirámide claro. Que estudios, os nenos en clase que é unha aberración. De feito, hai un conflito de intereses nesa pirámide moi bestia, porque esa pirámide saiu cando había un remanente de cereais que había que sacalos. Entón, en Estados Unidos. Entón, a partir de aí, ala, todos a comer cereais. E a base da nosa alimentación non son os cereais. Debería ser as verduras, as froitas, as hortalizas. Sí, é que cando se vai a luz queda un blanco e negro. Pero é un pouco vampiro. Dache un aire así retro que está moi chulo, Eu non... Máis que branco e negro, un pouco así sepia. Sí, como sepia, sí, que se ve, sí. É verdade que ten razón, Lola, que se ve o colante detrás en azul. Sí. Non, mola, está ben. Falar galego saudable. Ai, espera, está aí. E agora que é, por exemplo, de que a nosa dieta non está baseada en cereais, tamén hai un momento... Está. Perdón? Non debería estar baseada en cereais. Non debería estar. Non debería estar baseada. E tamén hai, por exemplo, moitos mitos arredor do pan, ¿no? Falando de cereais. Sí. A ver, o pan é un alimento que culturalmente está moi aceptado. Creo que teño unha de Iapo por aí. Sí, espera que che poño. Bueno, antes estaba do lado. Estaba esta. Bueno, esa no sé. Era o que dicía, de que comer moitas veces ao día, pois tens máis oportunidades para cada día. Claro. Ese estudio, vale, facía esa relación. O da auga que... Te hidrata.
Isto é o de o mito de que se hai que se non se pode beber agua no, na comida, que mellor non beber agua. Entón, uh-huh. Porque fixose famosa fai uns meses ou algo así, porque decía que a agua non hidrataba. Que a ver, que a agua non ten calorías. Entón, podese beber na comida durante, antes ou despois. E incluso se bebes antes, pois mellor, porque algo vaches saciar. E logo, claro. O estómago ten un ácido, a ver, unha jalipollez como un mundo, que beber agua vai influir algo nun ácido. Claro. É química pura, o sea, non é máis. Vale, e logo a seguinte é sobre o do pan. Isto é un artigo que saiu na Voz, sabedes, un alarde de tal, puseron peixe. Uy, Dios mío, que me estaban dando sois bien en peixe, en verdura regular. Pon iso, ¿verdad? Sí. Pero bueno, isto puse máis que nada para o pan, para que vexades que somos moi paneros, comemos moito pan. E mirade verduras e hortalizas, son 27%. Entón, o pan é un produto que culturalmente está moi aceptado. De feito, a xente maior se non come con pan e como se non comera, din que como se non comera. Bueno, pero a mí pasa, ainda me pasa agora, son incapaz de comer sen pan. Claro, pero que o pan nutricionalmente dache pouco. Xa, sí, sí, sí. É un produto que ten calórico e tal, pero en nutrientes é pobre. Uh-huh. Entón, a ver, iso que dixía antes, se pode ser que se xa integral, hai que ter cuidado coa ración. E logo está estudiado que un dos alimentos onde máis sal metemos na alimentación, non? Unha persoa co hipertensa que lle din quita sal, pero non lle din quita o pan. Claro. Lín hai pouco tamén que outro dos problemas do pan era que decían que aumenta a palatabilidade do resto de alimentos, entón que fai que teñas tendencia a comer máis. Non sei se tamén era un mito ou era algo... Pode ser. Como eu sí que tenía a sensación de que si como, por exemplo, comer unha proteína soa, sí que me sacia antes, pero como que si a como con pan, son capaz de comer máis, ¿no? Entón, isto non seriamente bo. Bueno, tamén porque a proteína sacia máis, máis saciante. A proteína en xeral é máis saciante, por iso debe ser unha das cousas que máis coido coas miñas pacientes. Proteína, pero de calidad, non vale nin palitos de cangrejo, nin salchichas. Que palitos de cangrejo, nin salchichas, toma. Proteína de calidad, de ser. Vale. Pois, seguimos. Entón, non sei se tes algo máis que comentar, Iria. Sí, non sei se queres pasar a seguinte diapo ou... Vale. Eu paso. Sí. Digo, porque a seguinte pregunta xa era sobre o tema de o alcohol na dieta. Sí. Temazo. Temazo. Vale, isto sempre se me cabre alguén. Claro, é que ademais é gracioso porque isto... igual de uns anos para aquí está como máis asumido, pero a min polo menos pasábame sendo de pequeno que era como algo normal de que che dixeran que iso cun vaso de viño nas comidas que era bo para a circulación ou a cervexa. A mí unha cousa que me fascina do da cervexa, por exemplo, é que hidrata. Empresas fabricantes de cervexa dicindo que hidrata. Eu dubido que unha persoa despois dunha noite así tomando unhas cantas cervexas a mañá seguinte cando se erguera estaba super hidratada. A sensación non é de hidratación precisamente. Dubido moito. Claro. Entón, bueno, aquí sabes neste estudio que di que o consumo de alcohol é un dos principais factores de risco de morte e discapacidade. E que os resultados mostran que o nivel máis seguro é ningún. Pasa a seguinte. Sí. Había un comentario aí, perdón, antes de Laura, de Pingando. Sí, que decía, os paleños de cangrexo na ensalada non che deixan a barriga plana. Se tamén é bo. Sí, Martín, aquí chama os cobertes de cangrejo, salchichas de mar. Horrible, Martín, de verdad. Sí, son el resultado mal. Sí, otro día vino anuncio de Boris y Zabir anunciándoos. Para un deportista como yo, bueno. Olímpico. Dieta saludable, ¿no? Palitos de cangrejo como peixe, salchicha como carne y de verdura, patacas.
Y de beber albóndigas. Y de beber albóndigas. Bueno, pues eso. E aquí sabedes que o alcohol está relacionado co cáncer de mama tamén, ¿no? Nese estudio iso, sabedes que sube, ¿no? Canto máis se beba. Unha muller non fumadora que beba unha botella de viño a semana aumenta o risco de cáncer tanto como se fumara de cigarros. Mm. Paso seguinte. Perdón, que nos mandan hidratación. Ostras, es grave. Ay, mira, muy bien. Ponemos ahí emplazamiento publicitario. Uy, y aquí ves que, por ejemplo, o crack o heroína, que está súper mal visto y tal, no tiene nada que ver con alcohol. Que una a droga más dañina en Europa. Vedes o dano que fai o usuario, o dano a outros e o perjuízo total. E o alcohol pasa a todas as demais, heroína, cocaína, tabaco ou cannabis. Uh-huh. Vale. Claro, tamén supoño que porque se consume máis, non? Bueno, sí, seguramente. Tampouco vamos a fomentar dende Bahía Vermella, tampouco recomendamos o consumo de heroína e de cocaína, No, está claro. Vale. Después me vaya después diciendo, no, que bien en Balea, que heroína, mejor que sí, un poco de cocaína. Paso siguiente. E isto é un pouco de dicir que con moderación pode ser bo, pois non, tampouco, non? Que incluso embebedores que consumen alcohol en cantidades baixas ou moderadas resulta bo para a súa saúde cardiovascular de beber. Non? E iso de consumo moderado son os pais, o sea, non existe tampouco. E aparte que é consumo moderado. Vale, non hai. Paso seguinte. E aquí vedes, non, a publicidade que había antes de igual que co tabaco. E logo o típico noso de que se vas ao médico, tens que tomar esta pastilla cada 8 horas. Bueno, pero podo tomar alcohol. Sí, esa é, creo que é a segunda pregunta máis repetida. A primeira é, por lo menos na miña consulta, a primeira é, isto vai me engordar? E a segunda é, se poden tomar alcohol. Con medicación, ¿no? Con medicación. Baixo, perdón. Además, esta viñeta é brutal porque, o sea, unha botella de 3/4 de litro. Atención, ¿eh? Esta era a idea de moderación. Sí, sí. A dosis moderadas non é peligroso. Bebe unha botella de 3/4 de litro. Era como tabaco, que dicían que tamén era beneficio dos médicos o recomendaban. Vale, paso seguinte. Metabolismo. Sí, isto é o que tarda o corpo metabolizar según que, ¿no? Un vaso de viño tinto, unha hora. Bueno, depende tamén se eres home ou muller. ¿Eh? As mulleres metabolizamos antes. Porque temos máis grasa, normalmente é menos masa muscular. Vale, mira, whisky tarda 2 horas 24 minutos. Iso de que logo se te para andas, pois iso podes dar ata 2 horas 24 minutos despois. Claro, o que pasa é que ron e whisky é dun combinado, que todos sabemos que aí o problema é o xeo, ¿no? Sempre, o sea, unha copa, o problema é o xeo, que é o que te senta mal. Sí, sempre. Entonces, si fose... Mira, aquí, por exemplo, aínda di Bea, eu aínda hai pouco, corrixen unhas actas dun congreso do CSIC, onde aínda dicían que un dos factores das sociedades con máis poboación centenaria é o consumo moderado de viño, do CSIC. Iso ven polo estudio dos 7 países este que estaba totalmente mal feito, mal plantexado. Entón, de aí sacáronse moitas cousas como esta, ¿no? O de Francia, que beben viño e tal. Sí, que foi un factor de confusión, ¿no? Seguramente houbera outros factores... Claro, claro, aí está. Saudables, ¿sabes? Que de alguna maneira era a pesar do consumo de viño, non grazas ao consumo de viño, ¿no? Ahí está. Claro. A la dieta mediterránea e todo iso. Uh-huh. O sea, tengo 5G. O sea, yo tengo 5G. Ah, 5G. Vale, pues nada, seguimos. Y eso es o reservatrol, que di todo el mundo, pero ten reservatrol.
pues mira, as uvas tamén teñen, come as uvas, que aparte vanche dar outras cosas positivas, o cacao ten, os manises ten, as ciruelas ten. Claro, iso tamén vem do nutricionismo que falaba antes, se ti sacas o resveratrol e o das como suplemento, mirouse que nah, non melloraba nada. Entón, para realmente, para beber viño para mellorar a saúde é un sinsentido. É máis a explicación hedónica da xente que lle gusta. Entón, Se te gusta o viño, bebeo, pero non intentes disculpalo, ¿no? Ou disculpar claro, o consumo claro. en aspectos de saúde. A seguinte é o que dá no clavo. O alcohol, riscos chungos conocidos, presuntos beneficios. Aí mirad esa a diferencia entre un e outro. Sí, sí. Bueno, este é o seguinte xa. Vale, pois non hai ningún comentario así a maiores sobre isto, non? Diría. No. Xa está todo. Vale, pois entón pasamos, se che parece, Sandra, a comentar un pouco sobre os mitos relacionados co azucre e coas bebidas enerxéticas, que é algo que está como moi de moda entre a xente máis nova e que parece que se usa como un sustitutivo de, non sei, de intentar dar pois con ese efecto da cafeína cando en realidade é todo ou a maior parte destas bebidas é azucre máis que outra cousa. Claro, aí está. O problema con a diapositiva. O problema é que son bombas, auténticas bombas, bombas de azucre e de cafeína. O problema tamén é o que dicías ti, que a maioría dos consumidores de forma crónica son os adolescentes. Os adolescentes que aínda están crecendo, non? Entón, claro, cando metes todo iso, se o tomas unha vez, así moi de vez en cando, porque precisas enerxía ou tal, pois aínda pode ser, non? Pero é que normalmente mestúrase con alcohol tamén. Claro. Aí está o... Claro, é o que máis o toman son os adolescentes, como un 60... Aí o pon, aproximadamente o 68% dos adolescentes de 10 a 18 anos. Entón, ese é o problema. E logo, se pasas o seguinte, o dos terronciños... Iba a ver exemplos con terrons de azúcar, así me gusta. Sempre ten que haber, porque é moi visual, aínda que ás veces o sin azúcar máis un pouco, pero outras veces é moi visual e a xente así dase conta do que realmente pode estarse a meter. A uns di menos de 25, está, menos de 25 gramos, en unha soa lata, ao día, en unha soa lata podes estarte metendo 50 gramos. Sí, é unha burrada. Eu a verdade é que teño un pouco de traumita co Red Bull, porque a única vez na miña vida que bebín foi preparando o Mir. Entón, teño unha correlación mental chunguísima entre bebidas energéticas e estudar o Mir. Entón, é ver a lata e entrame como unha sensación así nauseosa moi chunga, sabes? E de repente empezan a pasarme preguntas de 5 opcións por diante da vista así rollo, sabes, como postraumático, moi mal. Comentaba, fíxeme gracia o comentario este de Diego, que falaba da correlación de tomar alcohol e longevidade na Galiza, que tamén vale para dicir que todas as persoas que chegaron ata os 90 que aínda están vivas, que tamén falan galego, por exemplo, e que a ver se tamén vai ser iso e non o viño. Claro. É unha magnífica campaña de normalización. Sí, falar sí. Galego para aumentar a esperanza de vida. Bueno, en Galicia son pelosegos, iso é certo. Estamos aí a niveis casi de Okinawa, en Xapón. Pero bueno, claro. Preguntan aquí dende son das ideas, por exemplo, se hai algún problema con Monster sen azucre. No, porque poñías antes na diapo anterior as opcións light, no, ou baixas en carbohidratos das mesmas bebidas.
Claro, aquí xa teríamos que falar do de sin azúcar, de engadida, light, tal, segue sendo unha mala acción, non son saudables, non? E logo porque vas a seguir tendo o pico de dozor aquí arriba, non? Entón, e logo tamén a cafeína que leva, que tamén é bastante. O ideal non é, non saudable non é. Uh-huh. Sería mellor opción que as con azúcar, sendo mala. É que non podo dicir nin peor, vale. Ninguna das dúas é boa. Claro. Son hiperpalatables. Uh-huh. O sea, o mellor é beber auga. Claro, digo aquí, o Monster per se non é xa unha merda pola pura cafeína. Claro, que quitas de azúcar, pero sigue sendo unha bomba de cafeína. E que claro, cuidado claro. Cas calorías bebidas, que son máis perigosas que as comidas. Uh-huh. As calorías que comes, quero dicir, porque son moi fáciles e non te enteras, non estás masticando, a mastigación é super importante. Uh-huh. Entón, hai que ter moito cuidado. De todas formas... Por exemplo, os light non terían ese problema, non? Entendo. Un alimento light... Quero dicir, son dúas cousas distintas, non? Unha cousa é a hiperpalatabilidade e outra cousa é as calorías que inxires coa bebida. Entendo que son cousas diferentes, non? Claro, son cousas diferentes. De todas formas, o que din aí que están comentando Darío e Adrián, que que problema hai coa cafeína, eu entendo que a cafeína, como tomar un café, o sea, depende da dose, evidentemente. Claro, problema coa cafeína ningún. De feito, claro. O café é un alimento que pode ser saudable. Uh-huh. Pode ser respondedor ou non. Que hai xente que respondedora que a que o café lle fai moito dano, se toma a partir das 6 xa non dorme, non? Pero, o café ten máis cousas positivas a parte da cafeína. Problema ningún. O problema é tomalo de forma crónica, non? Que pode ter consecuencias negativas. Podes estar moi nervioso, o corazón pode che facer pum. Pero bueno, claro, é mellor tomar unha cunca de café que tomar unha lata de Monster ou sí. Evidentemente. Café por aí. Aquí son Guille que aún recomendo facer 20 minutos diarios de la imposición del gallego como xente de aumentar a calidade de vida. Sí, certo, sí. Sí, dilo, las que 20 minutos que lle parecen poucos de la imposición. Non sei que preguntabas aí, Adri, de pode ser, como pode ser, se podes, escribeu de novo ou pon, porque non nos entramos moi ben a fío de que é a pregunta. Ah, o da cafeína. Ah, vale, xa está vale, respondido. Vale. Exacto, 3 cuncas diarias de galego. Pregunta aquí, son Guille, outra vez, que cal é o límite de cafeína diario recomendado e se pode ter efectos nocivos a longo prazo. Depende. Claro. En que o estás tomando? Sen café, 3 cuncas ou así. Pero café, cuidado, café natural, non torrefacto nin mezcla. Claro. O demais que para sibaritas, non sei, de Colombia, de Brasil, de... O xa, cada que... Vale. Café pero... portugués do Pingo Doce, concretamente. Ah, bueno. O café portugués. Claro, unha vez que probas o café portugués, notas a diferencia. Vale, pois continuamos entón. Non sei a seguinte se había algún comentario disto, Sandra. Descafé, Martiño, vou engadir. Aquí. Sí, a próxima que tiñamos preparada era sobre todas estas cosas que se din sobre as dietas veganas ou vegetarianas que poden producir algún tipo de déficit nutricional. Vale, que normalmente... Paso anterior. Ay, perdón. Esta é, non? Sí. O sea, aquí ledes. Normalmente a xente como que está en contra. Eu non entendo por qué, sabes? Porque pode ser tan mala unha dieta omnívora como unha dieta vegetariana, como unha dieta vegana, ou tan boa. O sea, non ten nada que ver o que comas exactamente, non? E aquí puxen iso, a postura da Asociación Americana de Dietética, e que son... que se están adecuadamente planificadas, as dietas vegetarianas ou veganas son totalmente saudables, nutricionalmente adecuadas e poden proporcionar beneficios para a saúde, prevención e tratamento de certas enfermedades e poden estar ben para embarazo, lactancia, infancia, ollos, nenos poden ser veganos ou vegetarianos e estar perfectamente saudables.
niñez, adolescencia e incluso os atletas que os hai, ¿no? Uh-huh. Sí, outro día que comín con Laura Veiga alias Pingando, unha saudinha desde aquí, que se nos estará vendo, falábamos disto, ¿no? Comimos unha pizza vegana moi rica e falábamos un pouco disto, ¿no? Como que un neno vegano era como unha aberración, pero se o alimentas a base de bollo e caos, ninguén che di nada, ¿no? Claro, ahí está. De se lle das de almorzo. Es como estás por aquí. Cereais hiper mega azucarados, pues non pasa nada porque o rapaz ten que almorzar antes de ir a clase, pero se lle das, eu que sei, verduras ou garabazos, como falábamos antes, pois eres mala nai. Uh-huh. Na seguinte, iso, pasa a seguinte. Sí. Fala diso, de que hai evidencia que as dietas vegetarianas poden ser boas para baixar o colesterol, para a hipertensión, para diabetes tipo 2, para sobrepeso, menor risco de enfermedade isquémica cardíaca e menor risco de cáncer. O que pasa é que non se sabe se realmente por iso ou porque a xente vegetariana normalmente ten menor IMC, non soe ter sobrepeso ni obesidade. Claro, pregunta... esto... Sí, perdón. No. Iba a comentar, creo que o mesmo que ti, Javi, que era o de... Sí, está bueno, de, que ponga a B2, pero creo que a B12 o que se refiere, se non me equivoco, que é a famosa dos vegetarianos e os veganos. Vale, pois pues pasa o seguinte. Vale. Bueno, aquí falo un pouco diso, de que hai... É que vegano realmente é algo máis ético, non? Hai veganos que está relacionado coa parte ética. Serían, se só está relacionado coa parte da alimentación, son vegetarianos estritos. E logo están os flexitarianos, que tamén comen algo de carne puntualmente. E pasa a seguinte... E aquí sabedes que hai moitas maneiras de ser vegetarianos, non? Hai as que só comen alimentos crudos, as que toman algo de leite, as que toman algo de mel, as que toman, etcétera, etcétera. E se pasas a seguinte, xa falo da B2. Que iso, o que preguntaba, si os veganos teñen que suplementarse, si ou si, e os vegetarianos tamén. Pero non só eles. Tamén deberían suplementarse a xente maior, a xente que ten problemas de absorción e incluso a xente que toma omeprazol de forma crónica, igual tamén debería lle facer falta. Uh-huh. É importante que sea cianocobalamina, porque hai varias, vale? Debería ser isa. Por iso é mellor ir a un profesional que che diga exactamente cal e canto. Claro. Importante. Sí, sí, evidentemente non automedicarte ti sen saber cales son as tuas circunstancias, non? Claro, claro. É un suplemento, a ver, tampouco... Xa, sí. Pero bueno, sí que vou que saibas calmercar que clase exactamente. Iso ten que ser cianocobalamina. Uh-huh. Vale, pois non sei se hai algún comentario maior sobre isto, pasamos ao seguinte. Pasamos. Sí, pasamos ao seguinte, non? Vale. Que, pues nada, sí que había comentarios, ademais, porque era o tema do Discord que deixamos pendiente. Esto último, para ir xa pechando, que a polémica que houve, pois non sei que se foi xa uns meses, hai uns meses, cando se dixo dende o Ministerio de Consumo Español que se iba a adaptar o modelo do Nutri-Score, de etiquetado Nutri-Score. Entón, como xa comentara Iván da camisola, se nos podes explicar un pouco en que consiste esta etiquetaxe, que cousas cambian, se é... mellor que o que había ou non, ou estamos aí en terra de ninguén. Dale, pasa. Ah, bueno. Este sí, vale. Pois ese é o Nutri-Score, que como podedes ver, hai colores, hai cores e hai ABCDI. Supónse que o A é o mellor, non? E o Nutri-Score que fai é basearse nun algoritmo como de Facebook,
E como sabedes, o de Facebook fai un montón, pois o Nutriscore tamén. O algoritmo que fai é sumar puntos do 0 a 10, por exemplo. Se son desfavorables ou favorables, non? E o desfavorable o que mide, por exemplo, as kilocalorías, os azúcares, se son simples, os ácidos grasos saturados e o sodio. E os favorables, os puntos favorables, se ten proteínas, fibra, o porcentaxe de fruta, verduras, legumes e grasas. Vamos. Entón, o que nun principio pode parecer positivo, realmente logo, se ves, non o é. Sí. Por exemplo, o aceite de oliva tiña unha puntuación desfavorable. Entón, montousa de Dios, digo que saí o ministro dicindo que o ian quitar que ian a ver aí como poñelo mellor. E ao final o aceite de oliva ten un aceite. E como podedes ver, a industria dixo, pois isto me encanta, o do Nutriscore, porque o que podo poñer, aquí neste caso do None, poñer produtos que non son saudables, pero os baixo ou os subo en según que nutrientes, o que falábamos antes, para que entren dentro da B ou da A, estén no verde. E a xente mira e pensa que sí que son saudables. Entón, bueno, basicamente resumindo que non é un bo... non é un bo método. Pasa a seguinte. Aquí fixe unha comparación entre o Nutri-Score, que xa está implementado aquí, e o que fan en Portugal, por exemplo. Que en Portugal din, hai produtos que son malos, e xa está, e hai produtos que son bons, entón vedes, non? Por exemplo, Actimel, aquí no Nutri-Score estaría nunha B, en cambio en Portugal non nos vale o Actimel, é un produto pouco saudable, sobre todo por azúcar. Claro. Vale, e aquí está ben porque só ten a metade de azúcar recomendado pola OMS. Vale. Paso seguinte. Este é o de Chile. Este sí que é bo. De feito, hai evidencia... O de China, dixetes. Chile. Ah, Chile. Vale. Vale, como vedes non hai colores, pois simplemente dinse alto en azucre, alto en grasas saturadas, alto en sodio ou alto en calorías. Funciona bastante ben, de feito hasta fixeron estudios e tal, e viron que isto sí que está ben. Ademais, incluso o gráfico é máis, o sea, como sinal de chungo, sí. ¿No? O sea, non é exactamente de perigo, porque non é vermello, pero é como de malo. Claro. O Nutri-Score, sabes, é como máis, parece sí. como máis amable, ¿no? Como que non hai unha indicación tan clara de que non é positivo. Sí, colorinchos e tal, pero bueno. Sí. Vale. Paso ou... Non, aquí puxen iso, que dixo Margaret Chan, que foi directora xeral da ONS. Que é importante isto que di, si unha industria está involucrada na formulación de políticas de saúde pública, teñan a seguridade de que aquelas medidas máis eficaces serán ou bien minimizadas ou apartadas en súa totalidade. Esta tendencia tamén está ben documentada e así mesmo é perigosa. O sea, cando a industria entra ten influenza no que comemos é perigoso. No Nutri-Score podese ver. De feito, a industria encanta de que poñer o Nutri-Score. Claro. Non sei se quere decirse coas preguntas que nos quedaron así por contestar, que nos quedaron varias por aquí. Sí, pois case sí, porque xa imos bastante mal de tempo. Vale, pois vou empezar. Si me esquezo alguna máis arriba, decidesme. Aquí vale. Leo nas preguntas... Non sei se Sandra pode explicarnos por que as irmás portuguesas que comen tanto doce a todas horas, por todas partes, están máis delgadas que a nos. É moi, moi chamativo, non? Que en Portugal hai mogollón, como mogollón de confiterías, pastelerías que teñen super pinta todo sí, e non parece que haxa máis ratio de obesidade que aquí. Non o sei, realmente non sei o ratio de obesidade que hai en Portugal. Tería que verlo, non o sei, pero pode ser porque
pola forma de moverse, pola forma de comer, porque basearse, porque utilizan a dieta atlántica, que a que deberíamos utilizarnos en Galiza, o que pasa que ao final estamos por todas partes yanquilizados e tal, e o mellor eles seguen coa dieta atlántica. Que igual, a pesar de ese consumo de máis doces, pues teñen unha dieta máis tradicional que en xeral está mellor balanceada a pesar de ese aporte, ¿no? É máis saudable, seguramente. Uh-huh. Preguntaban por aquí tamén canto é un consumo suficiente, ¿no? De atende os B12-7 é un consumo de carne e peixe inferior a 3-4 veces por semana, di Laura. Cando hai que suplementarse con B12, ¿no? Habería que ver a tu alimentación. Podes ver nas analíticas. Uh-huh. Vale, aquí tamén preguntan. O leite é un mito na alimentación? Hai moito mito por si de adiante de que o seu uso non é necesario na ingesta de calcio. O leite é outro alimento que está, non sei, demonizado agora. Non entendo por qué. A ver, non hai alimento imprescindible. De feito, os veganos non toman leite, non se mueren por las esquinas. O sea, non pasa nada por non tomar. Ahora, ¿qué pasa? Que es una persona alérgica a lactosa, tampoco morre. Tampoco morre. Oye, no es alérgica a lactosa. A lactasa. Tampoco. Es intolerante. Intolerante, perdón. Eres alérgico a las proteínas de leite, ¿vale? Claro. No es lo mismo, son cosas diferentes. Intolerante, cierto. Puede ser intolerante o puede ser alérgico, que es más peligroso, ¿vale? Puede ser intolerante tomar cierto poder, tomarse yogures, queso o leites de lactosa, por ejemplo. Pero si eres alérgico, no. Entonces, correcto. Ahí está. Que, sí, que a xente iso confunde, pero no es lo mismo. Un sí, alérgico, sí, sí. Unha alerxia é algo que hai que ter moito, moito cuidado. Unha intolerancia, bueno, pode ser que podes comer certo... Incluso podes tomar derivados. Hai persoas intolerantes que poden tomar derivados? Ou... Sí, casi todas eres intolerante. Sí. Por qué? Porque o yogure o queixo xa está fermentado, entón non ten tanto... Claro. Non te vai facer tanto dano. Claro, e a lactosa transformase durante a fermentación en ácido láctico, na súa... grande parte, entón tolerase mellor. En realidad, aquí, a leite de lactosa ten lactosa, o que lle aumentan é a lactasa. Claro, claro. O enzima lactasa... Sempre estripa, cando yo digo. Claro, realidad, que fai especialmente con lactasa, claro. Esa leite diserida, por iso é tan doce, máis doce ese tipo de leite. E o que... Sí, perdón, Sandra. Nada, que o que dicía, que o leite nutricionalmente sí que é moi denso. Entón, un só alimento xa tes un montón de nutrientes. Vale, e outra cousa que teño que dicir, leite enteira, por favor. Nin desnatada, nin desnatada. Hai que tomar leite enteira. Aquí por que? Por que mellor? Porque a leite ten vitaminas liposolubles. Liposolubles significa que necesitan grasa. Esa é unha. Outra é pola saciedade. O ter a grasa vai te saciar máis. Realmente, leite o día, igual se tomas no almorzo unha taza. Entón, para iso mellor toma leite enteira. Vale, que siguen por aquí co tema do leite dos ovos, ¿no? Eu creo que esta se quedou máis ou menos contestada, ¿no? Que se considera un consumo baixo de ovos e lácteos, supoño que se refire tamén outra vez ao tema da suplementación con B12, ¿no? E o adoito de beber máis de medio litro de leite e tomar dous ovos ao día. Dous ovos ao día. Medio litro ao día tamén. Caray. Creo que é un consumo elevado, ¿no? De ovos e leite. Máis que suficiente para non ter que tomar B12, supoño. Bueno, a ver, tamén hai que ter cuidado. Lácteos eu non recomendo máis de dúas racións, dúas, tres adultos, o día. Entón, yogures, queixo e tal, non sei que, pois non máis de tres racións en total. É preciso beber leite como ingesta de calcio? Non, podes tomar almendoas ou podes tomar verduras de folla verde. Uh-huh. E aquí outra pregunta. Eso de que a graxa do xamón é saudable, é certo? Home, se come xamón, come con todo, claro.
que quere o xamón, entón. Interesa de que sea saludable, entendo, ¿no? A ver, no. A carne vermella, canto a menos, mellor. Ainda vale. Que se sea de 6 jotas. Aquí tamén Martiño pregunta que o dos ovos e o colesterol que relación teñen? E o do ovos azuis é certo que son máis saudables? Non sei o que son os dos ovos azuis, así que ilústranos, Sandra. Son de galiñas araucanas, pode ser? Está relacionado con iso. É que eu sei non pola miña sogra. Claro, a cor dos ovos non ten nada que ver coa nutrición. Bueno, sí, coa nutrición do que comen as galiñas, pero logo son saudables, calquera deles. E o do colesterol é outro mito. Agora xa se sabe que podes comer incluso un ovo día que non pasa nada. Vale. De feito, o colesterol alimentario non ten pero non tanto que ver como se pensaba co colesterol sanguíneo. Día que habrían carnes vermelhas, non, pero chorizo sí, non? Sí, que é carne blanca. Por certo, o porco é carne vermelha. Por moito que digan que carne branca, que non sei que, non? A ver, depende do corte e tal, pero non, é carne vermelha. Pero... O sea, que non hai, para aclararnos, o dos ovos, non hai ovos que teñan menos colesterol que outros, non? Da igual as galiñas, é dicir, é un mito. Ainda que os asa daría igual. O sea, que eso, o colesterol alimentario non ten tanto que ver como se pensaba no colesterol sanguíneo. Claro. Aquí coleopteridae, pero un pouco de graxa no xamón, a graxa do leite enteiro, non foi un computo problemático. Eu facía o cálculo ao revés, graxa que aforras de introducir na dieta e que xa entra por moitos outros lados. Claro, pero aí xa entras no nutricionismo que falaba antes, non? Estás vendo só a graxa e non o computo xeral de todo o que comes, a calidade de todo o que comes, o que te moves, o descanso, o teu equilibrio mental e a xestión do estrés. Por certo, que non o dixen ao principio, a mí encantame pasar o ferro porque... ¡No! ¡Raíña! Así me gusta. Eu cando paso o ferro fago mindfulness. Relaxo pasando o ferro. O mindfulness este que está tan de moda agora. Fatal, pues, ven que queda a roupa, Ese plus de elegancia da roupa planchada. Mema, cancelada, Sandra. Escribide aí por Twitter, @dietistarealista, cancelada. No. Baneadísima. Está moi por aquí. Baneada. Mira, e aquí hai unha que che quería facer eu, pero que xa te están facendo por aquí. Aquí, Gonzo di que é peor o abuso de carbohidratos. Agora, últimamente, como que se está poñendo de moda que o problema non son as graxas, senón os carbohidratos, ¿no? Como baleada. Que estamos confundidos. No, baleada. Entón, non sei, sácanos un pouco desta dúbida, porque eu tamén escoitei moito isto do tema de antes o foco estaba como nas graxas, non? Estaban moi demonizadas as graxas, e agora como que cambiou o foco cara o tema do azúcar e dos carbohidratos. O azúcar, sí, o azúcar, que é un tóxico, dos venenos blancos e todo iso, que antes falaba por aí. Na, olvidaros diso. Como falaba antes, o importante é a calidade, alimentos sin etiqueta, máis mercado, menos supermercado, e moverse, descanso, unha outra vez. Vale, porque cuidar só a alimentación, se logo non te moves, que ollo, moverse non é ir ao xinasio unha hora todos os días, Moverse é moitas cousas, vale. E logo tamén o descanso, que hai moita xente que apenas durme ou non ten descanso de calidade. É moi importante. E as xestión do estrés, que agora coa pandemia, bueno, ti sabes máis que eu, raíña, co tema da pandemia a xente leva moi mal a frustración e o de estar en casa e todas estas cousiñas. Sí, además que redunda en que todos os outros temas ao redor da dieta vean peor, ¿no? O sea, comemos peor, movémonos menos, temos máis estrés, entón é como que... Aquí tamén di María Oliña que algunha recomendación na alimentación para dormir mellor.
Bueno, non ir con enchenta pa cama, intentar comer unha ariña ou así, ou incluso máis antes de irse pa dormir, iso sobre todo. Do resto, xa, eu creo que habería que cuidar máis outras cousas, non? Eu sempre recomendo iso, que a habitación este totalmente a escuras, que non este moi quente a habitación, incluso un pouco fresquiña está ben. E logo hai técnicas de relaxación, poñerse música, aprender a meditar, a meditación en plus. En YouTube hai vídeos boísimos que che din que en 5 minutos vas dormir e duran como 17 horas. Sons, vamos, teñen unha pinta de eficaces. Bueno, hai quen, non sei, a mí gusta me ler, outra xente pon música ou outras opcións para antes de dormir. Vale, pois, hai algunha pregunta máis por aí, Iria? Ou imos pechando, sí, senón xa se nos fai moi tarde. Dixo que tenemos móvil polo menos unha horinha antes de dormir, de aquí a un roz que ten toda a razón do mundo. Sí. Vale, pois nada, iso, imos despedindo, despide ti xa, Iria, se queres, vou mirando eu aquí o das redes para lanzarlas para quen queira seguir a Sandra. Vale, perfecto, pois nada, darlle moitas grazas a Sandra por acompañarnos e por este cursillo intensivo de nutrición que acabamos de recibir. Ademais, que eu creo que foi un dos directos que máis preguntas tivemos, máis participaron no chat, o sea que creo que é un tema que lle interesa moito a xente e que está aí como moi candente, non? Sí, está claro. Moitísimas grazas a toda a xente que participou no chat e que estivestes aí preguntando a tope. E, por suposto, moitísimas grazas a Sandra por esta fantástica exposición comentando toda a clase de mitos e explicándonos un pouco como funciona todo relacionado coa todo o mundo que hai na alimentación. Penso que, bueno, quédase corto. Necesitamos polo menos 2 ou 3 directos para sí. ampliar toda esta info, así que nada, cando queiras volver, por nós estamos encantados de que veñas seguir explicándonos máis cousas, porque é impresionante. E además, faino tan ben, e dun xeito tan pedagóxico e tan guai que enteraste de todo. Eu a verdade que hoxe hai un montón de cousas que sinceramente non sabía ou bueno, sabía medias verdades, está moi moi ben. Para a xente que chegou agora ou para a xente que o queira revisitar, que vaya mañá o noso Facebook ou que se o queira descargar para ir camiñando, como decía Sandra, para facer un pouco de deporte, pois tamén vai estar en iVoox, así que ese non recomendade as vosas amizades que tamén se agradece. Genial, pois moitísimas gracias a todos. A calaveira do fondo, si están dicindo aquí que ten aquí unha caveira Sandra ao fondo, que estamos relacionados sí. con ela, con un reloxo. Do alma. Sí, é unha báscula o debaixo. Hai unha báscula. Eu estaba pensando que era unha alegoría así como da futilidade da vida ou algo así. Era como en plan un reloxo con a caveira, decía, Dios, pero que cousa máis profunda. Pero da báscula ainda me llora que la veo coa báscula. Estou pensando alma, que pesa 21 gramos. Sí. Un cliente. Un cliente, sí, mirad, es que venga delgadiño quedou. Sí, sí, que perdeu moito peso, non máis. Vale, pois nada, xa están lanzadas entón as túas redes, podes atopalas aí no chat. Seguide a Sandra en Insta, en Facebook, en Twitter, na web de dietistarealista.com. Nada, non sei se queres promocionar algo máis, Sandra, ou se tes algún tipo de recomendación ou algún comentario así para pechar isto. Sí, son espírito crítico sempre. Non me creades nin a min, nin a ninguén. Espírito crítico, que sempre digo, vale. E sobre todo, non creades a tele. Felicidades, esas cousas. Queren vender, non son ONGs, queren vender. Espírito crítico. E nada, vémonos polas redes. Moi ben, pois nada, pois moitísimas grazas de novo por vir por Valea Vermella. A vos.